No seas el protagonista de la peli. Apaga tu móvil. A produtora amateur Boscovisión Producinema está de noraboa. O seu filme Héroes ven de ser recoñecido con seus premios no Sundance Independent Film Festival. Acción. Hai uns meses asistíamos á rodaxe de algunhas das esceas de Héroes, o traballo máis recente da produtora amateur Boscovisión Producinema. O actor e delegado provincial da produtora, Roi López, contábanos algúns dos detalles do filme. Facemos unha versión, por decirlo así, do conto de Charles Dickens, do conto de Navidad. Facemos unha versión un pouco adaptada ao que ven sendo a época actual, non? En Orense gravamos na estación de Empalme, nas piscinas da Merca, e pola parte do río Barbaña, nese paseo que vai cara a Carrefour, que é un paseo moi bonito, que ten moito movimento. Gravamos pola mañá cedo, que cando, digamos, menos movimento hai, gravamos tamén por ali. Hoxe todo o equipo está de noraboa, xa que Héroes ven de acadar 6 premios no Sundance Independent Film Festival de 2025. A mellor película original en montaxe, actriz revelación Gemma Loureiro, actor revelación Anxo Aldea, mellor actriz Zaida González e Xiana Aldea, mellor actor Roi López, Hugo Pino e Jorge Asenjo, mellor reparto artístico, e o filme tamén recibiu o premio especial a mellor imaxe, fotografía e cor. O que facemos é cine de xóvenes para xóvenes, é dicir, non facemos un cine comercial, por decirlo de alguma maneira, simplemente é un cine que facemos que nos axuda en labores como na miña como a mestre, que abordamos problemas dos rapaces, problemas da sociedade hoxe en día, e non recibimos ningún tipo de subvención. As nosas producións levámonos a cabo gracias tamén ao mecenazgo, a xente botanos unha man co que pode. Entón, iso é que Boscovisión Cine Amateur. Queremos mostrar a outra cara, non, do cine.